Hoy actúa Luarna Lubre y tiene un sonido precioso. La verdad es que me encanta. Sí. Boa tarde, Ourense. Boa tarde, o Couto. Somos Luarna Lubre. Vimos de Coruña, pero somos en boa parte tamén desta terra. Estamos encantados de voltar a Ourense porque parte da nosa alma tamén, parte de Luarna Lubre ten moito vencello, moito vínculo a vosa cidade. Sempre estamos encantados de voltar por aquí, sentímonos como na casa, e particularmente neste barrio maravilloso do Couto. Imos facer música, imos estar 120 minutos, como decía o alcalde, aproximadamente, ofrecéndovos a nosa música. Música nun día fantástico, un día especial, o día das letras galegas, que realmente as letras galegas deben ser os 365 días do ano. Pero, hoxe tocamos aquí o 17 de maio e imos intentar que pasedes o mellor posible este magnífico día. Coa nosa música abríamos con un tema chamado Fonte do Araño, un tema histórico da música galega, unha composición de Emilio Cao, un dos creadores da chamada música celta en Galicia. Algún día habría que falar desto tamén. En calquera caso, ser unha homenaxe sentida a este músico galego, Emilio Cao, Fonte do Araño. Vamos continuar con un poema dun poeta andaluz universal, Federico García Lorca. Escribiu 6 poemas en idioma galego, auténticas maravillas que tamén merecerían un día das letras galegas, e este un deles, Madrigal para a cidade de Santiago, con Chove en Santiago. Para vos, e moitas grazas por estar aquí. Chove en Santiago.
gravarla